A Seguridade Social está integrada no aparato dos orzamentos sociais do Estado, ainda que a efectos contables non os ten, no senso de que cando o sistema de pensións daba beneficio, esos beneficios iban para o Estado en xeral e o gastaba no que entendía pertinente. E agora que hai déficit desde fai 7 anos no sistema, ese déficit está coberto con dívida pública ou con outro tipo de factores. Entón, realmente o que non é sostible non é o sistema de pensións en sí. É o sistema en xeral de prestacións sociais, incluída a sanidade e a dependencia, o desemprego e o outro, o que é insostible cunha pirámide poblacional como a que hai. Pensamos que o sistema de pensións, os sistemas de estado de bienestar, están pensados con unha base demográfica que eran, por exemplo, 4, 5 ou 6 traballadores por pensionista ou por pasivo. E agora, de repente, temos varios millóns de persoas pasivos con pensións cada vez relativamente máis altas e tes tamén unha base demográfica que tes cada vez máis ancianos cos costes sanitarios que implica manter unha población non de 70 anos, sino ancianos de 90 anos, cos costes demográficos que ten, cunha base demográfica moi pequena, cada vez máis pequena relativamente, cada vez ten que asumir máis costes. E ese é o problema, que se esa base demográfica pequena vai ser capaz de soster un sistema de benestar que cada vez é máis amplio, cada vez é máis grande e con cada vez menos xente. Ese é o problema real, ese é o problema que temos que afrontar e que discutir, e máis en casos como Galiza, que é un dos países máis vellos do mundo.